son a imaxe desde hai décadas de que Vilanova de Lourenza está en festa. É que sin eles é como se non houbera celebración. A tradicional saída dos cocos animou a moitos laurentinos a vivir na rúa a edición máis especial do Conde Santo. Xe tocaba ser as festas patronais, son unhas festas que este ano veñen marcadas polo tema do Covid, pero non por eso pois menos importante, nin deixa de ser pois un día emblemático. Son a seña de identidade dos festexos desta vila. Levan ano tras ano animando estas rúas e repartindo ilusión, especialmente nos máis pequenos, que con certo temor son os que máis desfrutan desta tradición. Os cabezudos percorren a vila o son das gaitas do grupo local Souto Xímaro. Miden máis de 3 metros e pesan uns 50 kilos. 5 anos leva dándolle vida ao coco este laurentino de adopción. Para mí é un orgullo totalmente, por supuesto, porque é un pueblo que quero mucho e é unha tradición que arrastra muchísimos años. A eles, os seus portadores ao longo dos anos, rendeuselles tamén homenaxe. Tuveron moitos cambios, houve moitos cocos diferentes, e os que temos actualmente son os que van prevalecer, creo que eternamente, porque se vai cuidar deles, vamos, como se foran nós propios, vamos. Actos simbólicos que serviu de estrea do patrimonio laurentino, unha nova asociación que nace para divulgar a cultura do municipio cun obxectivo ambicioso, darlle un uso social ao emblemático monasterio de San Salvador, para o que contan co apoio do Bispado. Eso é unha das principales razóns pola que se crea, por loitar por salvar ese mosteiro, por utilizalo, porque pódese usar principalmente, o noso obxectivo era para unha acción social importantísima como é ter unha residencia de maiores. Pero o colectivo ten moitas outras actividades en mente. Temos algunhas charlas culturais pensadas, a utilización de certos topónimos que están desaparecendo nas parroquias, que é moi interesante, tamén queremos lograr que se volvan a utilizar. Actos culturais moitos, os que podamos. Todo para que non pare o ritmo cultural e patrimonial neste territorio.